O Concello de Catoira deu a coñecer o programa de actividades que se levarán a cabo durante a 50ª edición da Romaría Vikinga, uns festexos que comezarán o día 29 de xullo e estenderánse ata o día 4 de agosto. A gran novidade desta edición é que se retoma o pregón. Este ano, a diferencia dos últimos anos, retomamos o pregón. Haberá un pregón o venres día 2 que comenzará pois ás 9 da noite. O pregoeiro desta edición será a pregoeira, máis ben, Isabel Risco. Durante estes 7 días son moitas as actividades que o Concello levará a cabo, pero as principais teñen lugar entre a noite do sábado 3 e a mañá do domingo 4, que son a cea vikinga e a dramatización do desembarco vikingo. As 500 entradas para a cea xa están vendidas e o Concello porá á venta outras 100. Para que este ano todas as entradas que se puxeron á venta xa están vendidas, aínda que intentaremos sacar unhas 100 entradas máis que se porán previsiblemente á venta o próximo luns na Biblioteca Municipal. No caso do desembarco, a dramatización adiántase este ano ás 12:30 horas. Os patróns e os vikingos que van nos barcos nos pediron que anunciáramos que empeza son ás 12:30, porque realmente a unha é cando termina a dramatización. Ademais de ter unha pregoeira, o cartel das festas tamén mostra a unha vikinga. Segundo o alcalde, un dos obxectivos desta edición é visibilizar o papel da muller. Unha aposta moi clara é o cartel. Parece que só a festa era de vikingos e nada máis lonxe que iso. Entón, realzar o papel da muller nesta romaría é un dos nosos obxectivos. A programación completarase con obras de teatro, clown, pasacalle, regatas de piraguas, concertos e o festival Vikinson. Este ano terá lugar os días 3 e 4 de agosto na Alameda de Catoira e contará coas actuacións de SES, Treixadura e Óscar Ibáñez e Tribo, entre outros.